Ola, que tal? Benvidos a unha nova entrevista en Diario da Arousa. Hoxe está con nós Celso Domínguez, que é o presidente da Asociación de Emigrantes Retornados Ulla Umia. Bos días, Celso, que tal? Hola, bos días. Gracias por vir. Nada, gracias a vos por chamarme. Nada, pois contenos un pouquiño, primeiro a súa historia, despois falamos da asociación. Primeiro fálenos un pouco de usted, cal foi a súa historia de emigración? A miña historia de emigración, pois, Sí. simplemente que fai 55 anos, todo o mundo emigraba, sobre todo para as Américas. Sí. Pero, bueno, xa no anos 70 xa moita xente vía para Europa. Suiza, Alemania, Francia, todos estes países. E, claro, eu sempre quixen aprender, saber máis alá. De feito, fixen a mil voluntario porque non quería marcharme e volver outra vez facer a mili. Sí, xa fui un voluntario porque non quería volver. E máis, naqueles tempos había que salir de España por 8 anos para non facer a mili. Eu non pensaba botar 8 anos ni de broma. Pensaba estar máis? Ou... Non, menos. Menos. Un par de anos, chega, aprender un poquinho unha lengua. Sí. Porque, sobre todo, porque había marchado e en 2 anos xa viña falando francés. Fromaxe, que é fromaxe? Estás pedindo queixo. Ai, madre mía, que logo aprendeu isto francés, verdad? Sí. Bueno, pois aquela cousa, entre uns picos e outros, foi que eu me fun emocionando para salir a aprender tamén. Fixen a mili, pero logo estaba moi ben, tuve moi bons traballos. Podo dicir que teño un máster de emigración porque, a verdad, eu botei 17 anos en Suiza. E por que decidiu Suiza? Por que Suiza? Bueno, porque tiña ali un hermano e había ido xa dos hermanos máis, un hermano e unha hermana, para o meu sitio, para eu facer a mili e logo ir para lá tamén. De feito, naquela época estábamos 4 lá, en Suiza. E que tal foi a adaptación ali? Ben, os principios difíciles porque metes non aprende a lengua e a lengua... Bueno, para nós temos a ventaxa de saber o galego. Sí. Cousa que daquela casa era prohibido falar o galego, pero é unha ventaxa para o galego xa ter o dominio dunha segunda lengua. E canto lle costou aprender esa lengua? Que foi alemán, entendo, non? Non, era francés. Francés. Quizás para nós é máis difícil o francés porque a pronunciación é moi suaviña e nos costa, nós iríanos case mellor o alemán porque é máis jo. Pero, bueno, é difícil tamén. Calquera de lengua que sea é difícil. Sí. De feito, nos adaptamos moi pronto ao italiano, que non temos problemas. E logo, como eu traballaba na hostelería, pois, e ali se necesitaba o que agora está pasando aquí, sobre todo na hostelería, pois xa me contrataron a un dos restaurantes. Sí. Estuvo contento ali, entonces, Moi eses anos? moi contento. E despois, Aprender. E logo botei 17 anos. Claro, e despois cando decidiu volver, e por que decidiu volver? Decidín volver porque a miña ilusión era volver e montar o propio negocio. De feito, en todos os meus respetos, aunque me coronaran de ouro, non me daba ali. E logo a morriña, sabía mellor unha sardiña aquí en España que ali un bistec. Tuvo máis morriña ali que ali de aquí ou... Non, eu, de verdade, ao contrario, quixen vir máis pronto para estar por os meus e ver que, claro, a xente se iba, os meus pais se iban, meus sogros se iban, pero eu estou contento de haber volto e creo haber triunfado no meu. E despois a... De feito, paso de escribir 100 menús ao día, hoxe no meu negocio hai entre 300 e 400 personas. Caramba, o sea Gracias a que... Dios. Sí. O sea, e sigue co seu... Sí, non, eu teño alquilado, non se pode traballar toda a vida, estou jubilado. Hai que descansar, efectivamente. E despois, cando volveu, notou Galicia moi diferente, despois desas 17 anos? Sí, notei diferente e tamén aprecio que avanzou moito. Eu, por exemplo, antes non
nun negocio de hostelería había papeles por todo lado, e hoxe, gracias a Dios, hai unha limpieza. E cando un chega á emigración, ve o orden, a administración, todo un orden das cousas. E, claro, cando un volve, agora, pero vamos un pouquinho a remolque, un pouco a remolque, que, bueno, se actualizan as cousas, pero un pouco a remolque. Non vamos ao nivel de Europa, non? Non, mellor, o meu respeto, igual traemos 20 anos de adelanto, me quedo corto. Sí. E ali en Suiza sentiuse, quero dicir, o emigrante non sei se ten esa cousa de algunha vez sentirse de algún sitio, porque o mellor ali era o estranxeiro e despois ao volver era o retornado, non sei se se sinten... Sintes un emigrante ali, emigrante cando volve, eso... Sempre é emigrante, non? Eso hai que deixarlo ao lado. Sentirse, un debe sentir ben de onde estea. E a vida nos ofrece o bo e o malo. Cada un escolle, a mellor equivocadamente. Eu penso que escollín a parte boa e non me arrepinto nada. E despois, cando decide formar esta asociación? A Asociación de Emigrantes Retornados? Esta asociación foi a raíz do problema da doble imposición que se puxo ao emigrante retornado, un diñeiro que había ganado fora e que aquí se lle impuxo unha doble imposición. Segundo pilar se chama. E montamos unha asociación, fomos manifestarnos a Madrid por varias veces, e o partido da oposición nos apoiaba, o da oposición, no que está agora, sigue apoiándonos o da oposición sempre. Non deron ese paso que tiñan que haber dado para poñer ao día. Verdad que devolveron o diñeiro das multas que habían feito a aquela xente que estaba mal informada. Estaba mal informada porque chegaba a administración e non ten que pagar. E logo aos 4 ou 5 anos lle veu os atrasos e con multa. Consegueuse a devolución, pero poñese ao día. Hoxe en día surge unha serie de problemas aínda na emigración, como é o retornado, que non ten que seguir pagando un seguro da Seguridade Social. E iso non estamos luchando por eso, así como entre outras cousas. Unha serie de cousas. Moitas veces, se o retornado está mal informado, a administración que vai a contrarremolque, volvo a decir, pois non põe o día. Entonces, esta asociación, gracias a Dios, resolto moitos problemas e nós non o resolvemos, claro que non, pero levámonos á administración para que o resolva. Claro. Porque cal sería ese principal problema que encontran cando volven? O problema que, entre outros, primeiro que ten que ter ten que saber que ten que, onde estea, asentar un domicilio fijo, non? Sabe que ten unhas obligacións que cumprir. Moitos non o saben. E logo vai de boca a boca, e a boca moitas veces estropean no camiño. Claro. E nesta asociación, canta xente hai? Cantos socios poden ter? Non sei se teñen socios ou como funciona. Sí, socios, chegamos a 110, 112. E a raíz da pandemia, e a raíz de que se resolve os problemas, parece que todo está resolto, pero surgen outro detrás. Eu quería deixarlle unha boa herencia aos meus fillos e que desde a administración tamén que se resolveran os problemas. Ben, a verdade que o asociacionismo é o primeiro que se debe fomentar, que é onde podemos chegar a conseguir as cousas. Unha persona sola non pode, efectivamente. E estas persoas pagan algunha cuota por estar na asociación? Sí, é unha cuota mínima voluntaria de 30 euros. Ao mes ou ao ano?
O ano. O ano. Non, en principio eran 60, logo baixamos a mitad, pero o da cota é un pouco simbólico. Aquí o importante é resolver os problemas. Exemplo, que cando unha traducción en alemán que aquí non, a administración non xo admite, tú tens que buscar un traductor oficial, que eso costa un diñeirao. E non acabo de entender da administración que nós tiñamos que resolver o problema. Se nos ven en alemán, en francés non tiño problema, pero cando é xa en alemán, xa hai que ir a un organismo, o sea, un traductor oficial. Claro. E iso ten un coste alto. Claro, teñen que ir individualmente a buscar como arreglar esas cousas. Supoño que tamén coas convalidacións dos títulos, dos papeles, de todo isto tamén hai moito problema, non? Logo, ben, é verdad, pero mesmo eu un pouquiño toco o tema de que a persona que ven, que hai un convenio, por exemplo, en Suiza bilateral, que temos uns dereitos, aunque Suiza non estea no mercado europeo, hai un convenio bilateral. A Alemania agora está aplicando que vai a pasar a pagar os impuestos ali, o que lle manda. Hai que informar a esta xente que se os paga alá, non se poden pagar dúas veces, non se pode pagar en Alemania e aquí. Entón, efectivamente, ten que ir aquí á administración e dicir que se o está pagando en Alemania. Dicirlo non, demostrar con papeles. Sí. Supoño que a xente que atenden ou que está na asociación non son só do Ullaumia, serán de máis sitios. Sí, non, estamos abertos a todo o mundo. É unha asociación sin ánimo de lucro e eu, en principio éramos, non sei, 4 ou 5 asociacións. Hoxe en día non máis que vexo unha, desde a Costa da Morte, aquí en Villa García, pero de momento nós, con todos os dereitos, estamos ao día, porque os impuestos son os que dicen onde estamos legalmente. E gracias que temos unha aportación por parte da Xunta, porque senón, como se pode pagar un local, unha secretaria que está ali, e ademais é abogada. Entonces, esas cousas ten que estar moi ao día. Eu, gracias a Dios, non tuve problema ningún porque sobre todo ter un negocio tens que estar moi ao día. Pero hai xente que, bueno, uns que nos enteran e outros homens que van de listos, non sei, pero eu luchei sempre por asociacionismo. De feito, en Suiza fui un presidente do Centro Español 3 anos. Nunha asociación faise moito. O asociacionismo vai no todo. Está unidos. É arma. Como ve agora o tema da emigración dos inmigrantes que veñen aquí, dos inmigrantes que veñen a España? O que ven agora para aquí, sobre todo os que veñen das Américas, que están prometendo loro e moro, e non é verdad. Tienen que tener unas obligaciones de un vínculo con España, vínculo. Netos, fillos, o que sea. Eso para ter uns dereitos, e esos dereitos levan un tempo. Moitos veñen, mamá adiante, outra atrás, sin ter siquiera o día que saliron, polo menos o día que salixas dali, e que entraxes aquí en España. En ese tema había moito que tocar, porque os que fomos hai 55 anos, que estou falando, cando fun eu, ali xa había un control. Non podías entrar nese país sin un contrato de traballo. E se entrabas cun contrato sin contrato de traballo, usted ten diñeiro, mostre diñeiro que vai pasar aquí 3 meses. Aos 3 meses, obligatorio, marchar, se o collen. E aquí, eu, meu respeto, pode entrar todo o mundo se é benvenido. Pero ten que haber un orden das cousas. Claro, igual tamén hai moita máis cantidade de xente a que quere vir, non? Logo que estou vendo que tampouco, a ver, estou vendo xente que está andando na hostelería
É que se paren un pouquinho a formar esa xente, por favor, Dios mío, por favor, forme un pouquinho esa xente. Porque usted cando foi para ali xa tiña algo... Eu levaba aquí xa 5 anos de hostelería ainda... Claro, sobre todo o que máis me faltaba era a lengua, pero a lengua, bueno, se colle. En canto tempo aprendeu a lengua? Bueno, eu creo que ao ano e medio xa estaba chupurreando, xa me defendía. Claro, pero para traballar na hostelería hai que falar, para poder falar ca clientela, non? Poder ter... Sí, bueno, para poder falar, sí, bueno, ten unha base, pero tú faz o teu traballo, tampouco non é... Ten máis problemas a persona que traballa nunha máquina, nunha fábrica, na relojería, por exemplo, o dominio da lengua. Os que de camareros, pois, está falando casi todo o día. Entonces, o domina, non? A mí me confundían moitas veces co Darío. Sí? Claro, carai. E agora volvería para... Sí. Non, volvería... Non, eu agora vou de visita. Porque ainda lle queda xente ali? Non. Non. Pero faría amistad, supoño, xente, amigos e demais, sí que faría, non? Por supuesto. Hombre, no Centro Español, onde éramos 400 socios, Carai. e reunidos, Centro Gallego, Centro Español, Centro Asturiano e Club Deportivo en un que se chama Pueblos de España. E aquilo nos levou a comprar un local que cando compramos protestaron que facían moito ruído os españoles. Chegamos ao Tribunal Constitucional e ganamos. Los españoles estaban na prensa, han ganado. Pois eu abriña portas a todo o mundo, non lle cerrei a porta a nadie. Señor, isto é para todos. Efectivamente, os españoles son un pouco ruidosos. Sí. Ante os países que ali pues non saben nin o que están dicindo, non sinten ruido. Sí, temos esa fama de moi ruidosos. Temos esa fama e é verdad. Hai esa cultura curiosa. Claro. Que sería o que máis aprendeu ali? Que diría usted o que máis... Eu quizás como máis aprendín é o saber estar cada persona no seu sitio, respetar que sobre todo os gallegos, os suizos nos adoraban, porque valíamos para todo. Un albañil, conocín eu, na relojería eran manitas. Os camareros, o que gustaban, cada un o seu oficio. A mí gustou toda a vida a hostelería. Eu vivín a vida desde os 14 anos na hostelería. E xa, pois, para ir acabando un pouquiño, pois, que lle recomendaría agora unha persoa que vaya a retornar, ou cal sería o consello? Ou que vaya a emigrar? Cal sería o consello? O que vaya a emigrar, que vaya ca ilusión de, sobre todo, ir facer un máster, por decirlo. É dicir, vou a ver como funciona. Se non ves as cousas funcionar, xo poden dicir, tú podes, pero hai que vivilo. O que retorna vai do corazón que deixa ali moitas cousas, entonces cóstelle moito retornar. Pode retornar con diñeiro, con unha vivenda, con todo, pero eso non paga. Eu creo que o diñeiro é algo que é secundario, non temos que meter por frente. O diñeiro, moi bonito, é necesario, pero o máis importante, eu dicía no meu negocio, que eu veño para aquí para estar cos amigos. Para diñeiro estaba en Suiza. Claro. E dicía moitas veces, guarde, eu aquí veño para estar cos amigos. Ben, é verdad que funcionando ben, o diñeiro ben solo. E algunha cousa máis que nos queira así contar da asociación, como vexo que trouxo así moita documentación, non sei se algunha cousa máis que queira engadir. Eu quería... aquí estamos facendo un libro que a mí me gusta dar un poquinho de información, e que a xente vai acollendo, porque a mellor temos un concepto equivocado, por exemplo, eu non sei, agora me está recordando que non todos vivimos ali en barracas. No, cada un.
Hai quen pudo vivir en barraca, pero mesmo unha barraca era obligatorio que tiña que ser decente, porque non podías chegar ali e se non tiñas unha vivienda digna, non che facían contrato, tú tiñas que ir con contrato, con os mínimos de vivencia. Iso é obligatorio, Claro, aquí podemos dar, non sei, traballo a unha persona que ven da fora, pero o básico hai que darlo. Quíterlo no salario, claro, quíterlo no salario, alguén ten que pagar. Como? Traballando. Logo hai outra cousa que dicir, ali quen se facía cargo de ti era o teu irmán, o amigo, quen fora, que cumpriras uns mínimos, que tuveras orden, non ser un vagoneta, tampouco un esclavo, Non, aí se respetaba mucho o horario que ven agora aquí, aí se respetaba. Eu de camarero, daquela, eran 7 horas de traballo, pero camarero. Camarero porque hai carreto tamén. Camarero pode se llamar todo, pero... E algunha cousa máis? Pois que o asociacionismo ten que continuar, porque hai moitos flecos no camiño e se non se cava unha finca, mal vai a producir. Bueno, pois para eso están ustedes tamén ca asociación, para axudar a esa xente e orientala un pouquiño neses flecos, neses problemas que poida xurdir. Efectivamente. Bueno, pois con eso quedamos. Moitísimas gracias, Celso, por vir Gracias a vos, bon día. Nada, gracias a vostedes tamén por estar aí. Vémonos na próxima entrevista.